Con motivo dos 50 anos de don José García Gondar como párroco de Carballo e dos 25 anos de servizo sacerdotal nesta parroquia de don Xosé Pumar Gándara, o Consello Pastoral organiza o segundo ano da parroquia para dar grazas ao Señor por todo o vivido durante estes 50 anos e renovar a vida cristiá das familias.